A presidenta do Comité de Oficinas de Ence número 2 da candidatura de Pontevedra Alternativa, Ana Cedeira, aseguraba esta mañá que se namorou do proxecto encabezado por Carlos Fontán. Me enamoré por completo. Es un proyecto joven y centrado en los grandes problemas de la ciudad, en contraposición a los 23 años de gobierno del BNG, con sus continuas políticas interesadas y un silencio cómplice y blando en la oposición. O emprego de calidade será, asegurou, unha das súas prioridades. Para iso, considera necesario que se facilite a instalación de novas empresas na cidade e que as que xa están teñan opcións de medrar. Cedeira, representante de Comisións Obreiras en Ence, destaca a experiencia que conseguiu grazas ao seu traballo sindical, que agora porá ao servizo do partido. Me he tenido que partir la cara contra la alcaldía de Pontevedra. Me he tenido que partir la cara contra organismos públicos. Y también me he tenido que partir la cara contra el Consejo de la Administración de la compañía y su propio CEO. Esta experiencia es la que puedo ofrecer y es la que Pontevedra Alternativa demanda de mí. Pontevedra Alternativa explicou que levan meses traballando para sumar a Ana Cedeira á súa candidatura. Denuncian que a súa incorporación xa provocou presións políticas que querían evitar que se unira ás súas listaxes. Donde había aplausos y palmaditas en la espalda hace 3 meses en ciertos círculos, pues ahora parece que hay como una especie de impedimentos para que, bueno, en este caso para que Ana continuase con nosotros en el proyecto, pero sí que es verdad que ha habido intentos para desmantelar este partido desde hace mucho tiempo antes de que se llevara a cabo, pues incluso la presentación del mismo. Cedeira asegurou que se trata dunha decisión persoal. A súa intención é compaxinar a súa nova faceta política coas tarefas que desempeña como representante sindical en Ence.